Bos días a todos, o meu nome é Marcos Matabuena e hoxe vou falar de como con modelos estadísticos e de aprendizaxe automático podemos personalizar as definicións das enfermidades, poñendo especial énfasis no caso da actividade física, cos datos derivados dun acelerómetro e tamén cos datos de presión presión de forza no caso da sarcopenia. A charla de hoxe divídese en 3 puntos. O primeiro punto é un punto de carácter motivador, no que vamos falar das promesas da medicina digital e personalizada. No segundo punto vamos falar de algoritmos específicos para definir os límites das enfermedades. En particular vamos falar dos algoritmos de tolerancia condicionais. E finalmente ilustraremos estes algoritmos coa aplicación real dos datos do Engines para definir cal é o gasto enerxético recomendado dun individuo medido como a variable Total Activity Time e os datos de presión de forza. Hoxe en día estamos nun cambio de paradigma na medicina, en parte motivado polos avances nos campos da medicina personalizada e digital. Isto é un punto crítico, pois, a pesar do progreso en medicina dos últimos anos, pódese afirmar que a prescripción dos tratamentos está lexos de ser personalizado nos sistemas sanitarios de todo o mundo. Nesta tesis vamos motivar un pouco esta idea da necesidade de personalizar o diagnóstico das enfermidades, e, bueno, así un pouco, desde un punto de vista motivador, vamos falar do caso da diabetes, que vai ser o primeiro exemplo como motivaremos a necesidade de personalizar a definición de diabetes, e logo vamos co exemplo da actividade física. Pois a diabetes, hoxe en día a práctica estándar na diabetes é asignarlle aos pacientes tratamentos basados co que ocorre co individuo medio da población de estudio, pero isto está lexos de ser preciso para un grande espectro de fenotipos de pacientes. En actividade física, nós sabemos que a actividade física é a intervención non farmacolóxica máis efectiva, pero necesítase usar enfoques moito máis personalizados para refinar as dosis de entrenamento tanto en población deportiva, que non é o obxectivo desta charla, como en población xeral. Neste contexto, no que están expandíndose as áreas da medicina personalizada e digital, temos que un pouco motivalo desde a perspectiva de que hai moitos datos. Por exemplo, en Estados Unidos, o 99% dos hospitais usan rexistros electrónicos, que contrasta co 31% en 2003. Isto cada vez pois habilita novas posibilidades porque a cantidad de datos que se recollen dos pacientes é moito máis amplia e aquí ven a simbiosis entre usar o conocimiento experto dos especialistas co uso de modelos estatísticos ou de inteligencia artificial. Un pouco para ver as grandes oportunidades que hai neste campo dos sensores, pois podemos decir que a maioría dos datos dos dispositivos portátiles todavía están sin analizar, como podemos ver no segundo punto desta diapositiva, ou sen analizar, isto require novas metodoloxías de análisis de datos que moitas veces a resolución de resolver cos especialistas das áreas cuestións clínicas pois dá lugar ao desenrolo de novos modelos. Cal é o obxectivo final da medicina personalizada? Pois o obxectivo final da medicina personalizada é decirlle ao paciente o tratamento que ten que seguir para mellorar a súa salud e mantela en un estado óptimo ao largo do tempo. Isto, bueno, eu que son matemático, direi que ven da combinación de moitas áreas clínicas xunto con campos distintos das matemáticas. E, bueno, ahora xa vamos a parte específica dos algoritmos condicionais de tolerancia dos algoritmos de tolerancia condicionais,
E para iso para explicar en que consiste esta personalización das definicións no caso da diabetes, vamos seguir este traballo científico. Neste traballo científico, a principal motivación é definir simultaneamente para as variables de diagnóstico da diabetes a hemoglobina glicosilada e a glucosa en ayunas uns puntos de corte que dependan que varíen en base ás características dos pacientes. Cal é a principal novedade deste traballo? Pois a principal novedade deste traballo é que nós construímos as rexións de referencia, as límites, as rexións de referencia de canto un paciente está sano ou non, combinando de forma simultánea varios biomarcadores, que en este caso, como se dixo, son a hemoglobina glicosilada e a glucosa en ayunas. E aparte, como novedad, eses puntos de corte dependen da idade e de outras características clínicas dos pacientes. Para ilustrar un pouco mellor isto, vamos ver algúns gráficos. Esta é a parte do algoritmo. Estos son as simulacións que poño ao largo do paper, pero para o noso propósito non nos interesan demasiado. E, bueno, aquí vamos co exemplo motivador deste paper, que é personalizar a definición de diabetes, e para iso, bueno, os autores usan un estudio, unha base de datos de España, da que é un estudio de base poblacional chamado AEGIS. E, bueno, aquí está un pouco o problema. O problema é como se fai para definir moitas veces unha enfermidade? Pois nós collemos como referencia unha población de xente non enferma e collemos rexións ou intervalos que conteñen o 95% da xente sana e os pacientes que están nese 5% de anómalo son para nós as persoas en riesgo de desarrollar a enfermidade. Pois aquí, pois como dixen antes, vemos a nivel poblacional como se distribuyen a glucosa en ayunas e a hemoglobina glicosilada, e con estes datos, aquí no gráfico da dereita vemos como cambian caidade, vemos claramente que caidade hai un patrón de que os valores de glucosa aumente, que isto é algo que está descrito na literatura, e unha vez que temos estes biomarcadores simultaneamente, o obxectivo é desenrolar un criterio matemático que nos diga que condicionadas as características do paciente, esa observación que eses valores de glucosa que observamos do paciente están ou non dentro da rexión de normalidade. E aquí, por exemplo, nesta imaxe vemos como eses dous biomarcadores varían ca idade, é dicir, nos vemos que a xente máis nova, que esta que estou señalando na pantalla, teñen os valores de glucosa máis baixos, tanto nun biomarcador no biomarcador glucosa en ayunas como no biomarcador hemoglobina glicosilada. Vemos que en canto aumentamos a idade, que están con distinto color na figura, o rango de valores de glucosa que poden ter os pacientes aumenta e tamén é máis grande, é dicir, hai máis variabilidade. Que un pouco estas conclusións pódense ver nestes gráficos que analizan como cambian esos dous biomarcadores. Vemos que a hemoglobina glicosilada cambia de forma lineal ca idade, a glucosa en ayunas cambia linealmente hasta os 60 anos e despois ten un pequeno efecto non lineal decrecente, a incertidumbre tamén crece ca idade, e a glucosa en ayunas tamén, como cambia en base a idade, cal é o efecto estimado para cada valor de idade na media das dúas variables, aquí no gráfico da dereita da desviación estándar. E vendo isto, pois, con este tipo de algoritmos matemáticos, nos temos a habilidade de que nos chega un novo suxeito con as características clínicas, collemos os seus valores de glucosa, neste caso medidos ca hemoglobina glicosilada e ca glucosa plasmática en ayunas, e podemos determinar se o perfil dese paciente entra dentro dunhos rangos de normalidade.
un pouco para reiterar como funcionan estes algoritmos, o procedimento é o seguinte: nós seleccionamos, temos unha población, queremos personalizar a definición desa enfermidade dentro desa población. Seleccionamos os pacientes sanos que non teñen a enfermidade dentro desa población, axustamos un destes algoritmos e dícennos cales son, condicionadas as características do suxeito, neste caso a idade, cales son os límites naturales os que ten os puntos de corte, as zonas de referencia esperadas para eses suxeitos. E, bueno, ahora vamos ilustrar o mesmo, pero no caso da sarcopenia, nun traballo que fixen conxuntamente con membros do seu equipo, como o profesor Pedro. Aquí este traballo en cuestión que poden encontrar no repositorio Research Square. E aquí o obxectivo deste traballo é criticar a definición actual de sarcopenia, porque obviamente a forza de presión manual depende altamente da idade e do xénero dunha persona e os cortes actuales da definición da sarcopenia para diagnosticar a enfermidade son estándar e dependen das características do paciente. Un pouco o obxectivo deste traballo é reforzar a idea de que temos que personalizar a definición de sarcopenia. Como ben saben, a sarcopenia é unha enfermidade de impacto mundial moi grande e que nos vindeiros anos se espera que todavía sea moito maior, porque ora hai un incremento da esperanza de vida en todo o mundo e as poblacións de idade envellecida van ser un problema de saúde pública en todo o mundo. E como decimos aquí nesta parte do artigo, pois hai distintas definicións de sarcopenia, distintos consensos, pero non hai un acordo unánime, e un pouco que queremos poñer en manifesto con este traballo é que, como dixemos antes, a definición de sarcopenia ten que depender das características do suxeito, porque a definición de sarcopenia, tal como está na actualidade, a máis extendida, depende de datos de acelerómetro de mobilidade xunto datos de presión manual, e esas características, obviamente, están altamente influenciadas pola idade ou xénero dunha persoa. Para eso, como facemos? Pois collemos os datos do NHANES destes anos, dos anos 2011 e 2012, definimos neses pacientes cando teñen sarcopenia ou non, collemos pacientes non sarcopénicos e logo usamos o algoritmo que explicamos do anterior paper, cas variables gripstring e greenstring normalizado por o peso, e definimos e vemos cales son as rexións esperadas. E vemos claramente que a forza de presión manual depende altamente das características do paciente, que non pode ser o mesmo a definición para un paciente de 20 anos que de 80. E, bueno, despois discutimos que as implicacións destes resultados é que un pouco que nos conducen a decir que as enfermedades de carácter tan individualizado como a sarcopenia teñen que evolucionar de acordo aos principios da medicina personalizada. E aquí, por exemplo, podemos ver unhas figuras ilustrativas do anterior. Por exemplo, no eixe X temos os datos de gripstring en kilos e claramente vemos que hai unha evolución, estes son os pacientes de 80 anos aos de 20, en base a idade, é dicir, non poden, obviamente, ter a mesma forza dun paciente de 80 ou 20 anos. Aquí, por exemplo, vemos, bueno, este non é de outro paper, pero a idea é similar, que o nivel de forza dunha persona de 80 anos pode chegar aos 10 kilos de presión manual, mentres que un paciente novo, que este de aquí, como mínimo está en 25. Por tanto, os puntos de corte para decir se un paciente está enfermo ou non poden ser similares. A continuación, vou falar do seguinte traballo onde fan o parecido, fan o mismo, dar valores de referencia po caso da actividade física, derivados de acelerómetros na población americana, tamén cos datos do NHANES, pero a diferencia dos traballos anteriores, tanto do primeiro que falei da diabetes como do segundo con Pedro e o seu grupo de traballo, que usan únicamente o gasto enerxético total dun individuo, é dicir, que está aquí únicamente consideran un único biomarcador clínico, mentres que no traballo previo consideraban os autores da diabetes 2 e nós tamén 2, o gripstring e o gripstring dividido entre o peso.
Este é un traballo pois liderado por Richard Troiano, que é un dos maiores especialistas do mundo do campo de acelerómetros, que se xubilou hai pouco tempo. E, como dixen antes, o objetivo é dar valores de referencia do gasto enerxético con acelerómetros, e para iso usan os datos do Enhanced da nova corte. Aquí hai certos criterios de filtrado, aquí están os resultados, que obviamente dependen da idade, é dicir, neste paper danse valores de referencia pola idade. E, bueno, vamos pasar a ver algúns destes resultados. Estes datos do Enhanced son libres, podes usar calquera, eso sí leva un pouco de traballo procesalos. E vamos pasar gráficos para ilustrar un pouco a idea de definir rangos de referencia ou recomendacións acerca da actividade física ou do rango de normalidade das enfermidades ou de outras situacións clínicas con algoritmos estadísticos ou de aprendizaje. Aquí, por exemplo, vemos nas unidades dos acelerómetros do Enhanced 2011-2014 os distintos en base en xente nova como cambia o gasto enerxético a distintos niveles de confianza. Mentres que no da cosa o que víamos era un nivel de confianza do 95%, aquí estes autors reportan a distintos niveles de confianza, o cuanti 97%, o cuanti 3%, aquí está a mediana, e vese claramente que hai un efecto non lineal. De feito, o pico pódese decir que se alcanza os 7 anos e despois dos 7 aos 19 anos hai un retroceso da cantidade de actividade física diaria realizada polos individuos, que, bueno, medido neste caso como gasto enerxético total. Aquí vemos un efecto similar, bueno, aquí é un pouco, perdón, non son 7, son 6,5, pódese decir, e aquí igual. Aquí no rango de población adulta entre 20 e 80 anos, e aquí vemos co pico de gasto energético dunha persona da población está entre os 30 e 35 anos e despois retrocede de forma non lineal, é dicir, vai facendo como unha especie de parábola moi suave e despois vai retrocedendo. E aquí tamén vemos as diferencias por homes e mulleres son similares. Bueno, aquí non hai un efecto parabólico, pero, bueno, é similar. E como podemos ver, se queremos recomendarlle aos individuos canto exercicio físico teñen que facer, pois obviamente hai que facer en base á idade, porque as características biolóxicas dun individuo dependen altamente do gasto enerxético que teña que facer un individuo. Vale, é un pouco ilustrar que con eso, que con algoritmos deste tipo podemos definir os límites da actividade dunha persona, podemos definir enfermidades, e un pouco para rematar esta palestra vou falar dun novo proxecto no que estou traballando con Pedro e xente do seu equipo, no que, se no traballo previo criticábamos a definición de sarcopenia, ora combinamos o traballo anterior e combinamos no eixe X a forza de presión manual e no eixe Y o gasto energético, que é o mismo que usan neste paper de Richard Troiano, que enseñaba antes destas gráficas, do gasto enerxético, e analizamos, pois, digamos, o perfil de actividade física medido como gasto enerxético con acelerómetros e forza de presión manual por distintos grupos de idade, seguindo pero a un nivel de confianza do 95%, e vemos claramente que tanto nos niveles de forza como no gasto enerxético non é tan abultado, que cambia un pouco o rango, pero, bueno, como poden ver no gasto enerxético, é certo que estes teñen un pouco máis arriba, pero onde hai máis diferencias, bueno, hai diferencias, as diferencias son máis abultadas, polo menos en homes, no eixe X, que o nivel de forza que se mide con grip string. E, bueno, como poden ver, é importante considerar nos análisis as dúas variables simultaneamente, porque hai unha correlación, hai unha relación entre unha e outra, e realmente a actividade física en población xeral podese decir que pode ser decidida pola capacidade funcional da forza dun individuo e polo seu gasto enerxético, que é un pouco un indicador da capacidade aeróbica. E aquí podemos
ver de forma similar o que ocorre con mulleres, isto era un análisis con homes, e tamén vemos que, bueno, obviamente no GripStream están en mulleres as gráficas hacia a izquierda, porque obviamente as mulleres teñen menos forza que os homes, e incluso isto ocorre no gasto enerxético, e como podemos ver, pois estes algoritmos permitiríanos decir cando un suxeito sigue unhas recomendacións adecuadas da actividade física comparación co rango da población de referencia, que en este caso son a mostra xeral da población, que é unha cuestión que hai que definir que criterios usamos para definir estas rexións, porque no outro paper eran persoas non sarcopénicas, aquí non está tan claro porque son valores normativos. Pero, bueno, para que teñan unha idea, podemos decir que eu son unha persona de 20 anos que a miña trayectoria cae aquí, nesta parte do gráfico, e podo decir que eu sigo unha trayectoria normal respecto á población se os meus valores de referencia están dentro do círculo este que define o algoritmo. Obviamente, se estou por encima, fago máis gasto enerxético e teño máis forza do que se me corresponde, que eso en principio non é malo, e se estou por abaixo, sí que son un suxeito inactivo e con pouca capacidade funcional de forza polos resultados arroxados polo algoritmo. E, bueno, isto é todo, é dar unha noción xeral do traballo que fixemos Pedro máis eu e a xente do seu grupo, dar unha perspectiva xeral de como definir de forma máis personalizada enfermidades usando algoritmos de machine learning. E se teñen calquera dúda ou comentario ou se quere incluso Pedro discutir de como seccionar a población para este análisis que é o traballo futuro que vamos a abordar, pois para min é un gran placer. Nada máis que dar gracias pola invitación a Pedro e aos membros do seu grupo e nada máis que decir. Obrigada, professor, pela aula. Sí, moitas gracias a vostedes pola atención e pola invitación. E se alguén ten algunha pregunta, para min é un gran placer responder ou quere discutir calquera cousa destes análisis. É um assunto assim, muito interessante, que interessa muito para o nosso grupo de estudo. Eu queria, se possível, se o senhor pode voltar naquele artigo seu, do Pedro, do professor Jorge. Acho que é o segundo, de sarcopenia. Sí, vou no poñer agora mesmo. Perdón, disculpen. Aquí está. Bueno. Aqui. Eu achei bastante interessante. Eu só fiquei com uma dúvida no achado principal. Se o senhor pudesse voltar e explicar novamente, que eu não consegui compreender. É dicir, aquí, por eso pasei para a figura de abaixo, porque exportei o PDF do preprint, pero non aparece no sala a figura, para poñer na diapositiva. O principal achago é que a forza de presión manual e a forza de presión manual dividido entre o peso son altamente dependentes do xénero, do sexo do individuo e da idade. E, polo tanto, como estamos collendo xente con sarcopenia, é de esperar que no desenrolo da enfermidade, que iso é algo discutido na literatura, pois que haya que non é o mesmo definir os puntos de corte que se fixen aquí na pantalla para unha persona de 20 anos que de 80, é dicir, dependen altamente das características do individuo, é dicir, a forza dun individuo de 20 anos non é a mesma que a de 80, e se se quere definir un síndrome como é a sarcopenia de falta de capacidade funcional, por decirlo de alguna forma, que está asociado a certas cuestións musculares, pois non se pode definir o mesmo rango para definir a enfermidade para un individuo de 20 anos que de 80, que nin de 40, nin de 60, que de 80. Dependen altamente as características do suxeito. Por exemplo, se vamos a esta figura de aquí, na que está a forza de presión manual, isto é con outras características, non é con individuos non sarcopénicos, unha persona, unha muller de 20 anos pode ter unha forza de presión manual de 10. Mentres que unha persona dentro do rango de xente sana ou de referencia que usamos neste caso, mentres que unha persona de 80 anos mínimo
ten 20, move 20 kilos no test de presión manual. Non sei se me explico agora un pouco mellor. É dicir, que o rango esperado dentro dunha persona normal é altamente dependente das características do suxeito, da idade, do sexo, e como se pode ver aquí na forza, no eixo X, que se proyectamos aquí no eixo X, unha muller de 80 anos pode mover 10 kilogramos no test de forza no límite normal, é dicir, se move menos, pois é un caso extremo, mentras que nun suxeito de 20 anos, nunha persoa, muller de 20 anos, mínimo, ten unha presión manual de 20 kilos. Se a muller move 15 kilos, pois quere decir que está leixos da región de normalidade en ese biomarcador, se sale calquera destas rexións que se definen, quere decir que é unha persoa en risco, que está en risco de desenrolar a enfermidade, e, polo tanto, hai que facer seguimentos máis personalizados con ela ou seguir tratamentos específicos para revertir a forza muscular dese individuo. Entendi. Nossa, muito legal. Gostaria de parabenizar mais uma vez o professor pela brilhante aula e gostaria de abrir para o pessoal, se alguém tiver alguma questão. O Léo acabou de chegar. Tem alguma pergunta, Léo? Tem, alguém tem um refrigerante aí? Se alguém tiver alguma dúvida, pessoal, para fazer para o professor Marcos, podem ficar à vontade. Oi, Marcos. Deixa eu te fazer uma pergunta. Diga-me, Pedro. Nesse segundo trabalho, eu lembro no primeiro também, né, você falar sobre a questão da necessidade de ter indivíduos saudáveis como referência para estabelecer essa região, né, de tolerância. Sí, é dicir, como dixen antes na charla, moitas veces cando se definen os rangos de normalidade de biomarcadores clínicos que definen as enfermidades, colles como referencia unha población non enferma, sana. Certo. Para iso colles a definición actual e refinen estas rexións para a población, para esa población. Pero non sei se ten a dúda máis concreta. No primeiro trabalho, nós utilizamos as definições do SDOC, de sarcopenia, e nos referenciamos só nos que não tinham sarcopenia. Nesse segundo trabalho, foi o mesmo critério ou você utilizou algum outro para falar? É unha cousa que temos que definir, que por eso decía que se alguén quere discutir, é dicir, neste caso, pódense dar os valores de referencia a nivel poblacional con sanos e enfermos, porque son un pouco cal é a referencia da población que ocorre na población americana, ou pódese facer isto a nivel de algunha población. É dicir, coller por xente que non ten unha determinada, que non ten asma, ou é dicir, pódese facer a nivel de enfermidade, pódese definir estas rexións de normalidade a nivel poblacional, que ocorre cal é o valor esperado dentro de toda a población con xente sana e enferma. O definir as rexións de normalidade como tal en toda a población non ten unhas implicacións clínicas tan claras para transferir a unha enfermedade específica como a sarcopenia, pero son útiles para dar como referencia como varía a población. Certo. Mas nesse segundo trabalho você utilizou a sarcopenia também como referência. No, se se fixa nos gráficos, hai xente con 10 de forza en mulleres e iso está por debaixo da definición. Collín todos os elementos, os datos que tiña de grip string por datos de acelerómetros que tiña. Certo. É dicir, son cuestións que hai que definir con máis claridade. Você acha que se utilizarmos a sarcopenia como referência, mudaria muito esse gráfico? Mudaría no sentido de que estamos usando outra variable, que é o gasto enerxético diario. O grip string e tal, eu creo que non vai variar tanto. Entendi. Pero claro, é dicir, un pouco ver cal é a simbiosis en xente con sarcopenia ou sin sarcopenia, os valores de referencia. Básicamente, se nós vemos a enfermidade, por exemplo, a sarcopenia, nós estamos condicionando a enfermidade. É dicir, nós estamos vendo o que ocorre con esta enfermedade. Se collemos toda a mostra, nós estamos vendo a nivel poblacional. Na población americana, o 95% dos individuos pasa isto con eles. Certo.
Entendi. Esse trabalho, você tem espaço ainda para colaboração aqui do pessoal? Claro, claro, a idea é facelo con vostedes. A mellor hai algún colega en español que participa, pero a idea, por eso xa un pouco motivar esta charla con eso. Pois eu decía que Certo. para discutir e demais, é dicir, hai traballos aquí, por exemplo, vamos outra vez ás diapositivas. Neste traballo, nunha das revistas mellores da actividade física, na revista americana de actividade física, o traballo este que comentaba antes, aquí, cando seleccionan os individuos, fano a nivel poblacional, é dicir, isto fano a nivel poblacional, é dicir, como varía o gasto enerxético dentro da población americana. Non fan especificado unha enfermedade concreta, é dicir, que poden excluir algúns participantes con enfermedades crónicas moi claras, pero non, isto está feito de forma xeral, isto está publicado na revista americana de actividade física. É dicir, Certo. isto é unha cousa que ocorre, por iso é un pouco motivar desde o exemplo da glucosa, que é o algoritmo que usamos de análisis de datos, do que fixemos ao que fan ca variable TAC. Porque, por exemplo, vamos aos gráficos deste paper, deste traballo científico. Claro, bueno, vamos co rango de idade que interesa. É dicir, en 80, nos estamos collendo ao nivel de 95%, é que non é exactamente isto, porque isto é unha regresión cuantílica, pero nos collemos, digamos, o 95% máis activo, é dicir, que viría, bueno, sería un pouco por abaixo, pero bueno, é dicir, porque estamos descartando o 5% máis inactivo, é dicir, estaríamos collendo de aquí, estaríamos collendo rexións que collen, pois, por exemplo, bueno, supoñamos en este rango entre 95 e 5, nos facemos 95, pero para entender mellor, imaginemos que os resultados do algoritmo anterior son de 90. E, por exemplo, aquí vemos unha persona de 60 anos, bueno, vamos coller de 80. De 80 anos, móvese entre 6.000 de gasto enerxético e 19.000. E se vamos aquí, ese gráfico, se vamos aquí nos individuos máis inactivos, pois incluso é menor, porque aquí van de 5.000 ou un pouco menos de 5.000, estes son os grupos de 80 anos, hasta, digamos, 19.000, que era un pouco, vamos ver o gráfico anterior, pero claro, aquí estamos realizando simultaneamente ca presión manual. É dicir, aquí neste gráfico, porque non exactamente estes umbrales, 6.000, 19.000, máis ou menos, e aquí, bueno, é un pouco diferente o algoritmo, pero non sei se me explico, aquí nestes, pois vamos entre 4.500 e 17.000, máis ou menos, que un pouco concordan con eso. O que pasa é que, claro, aquí estamos vendo o perfil dun individuo de actividade física máis refinado, porque temos un test de capacidade funcional ca presión manual, mentras que os outros únicamente teñen en conta os datos de actividade física total. Non sei se me explico. Pero claro, eso fan a nivel poblacional, é dicir, hai artigos en Gerontology ou na revista Americana de Epidemiología que analizan cuestións deste tipo. Eu creo que a estrategia con este tipo de traballos é escribir cousas moi cortas. É moi grao. Os short reports e short communications, né? Sí, eu creo que sí. E despois no futuro, porque aquí non estamos usando o pronóstico dos pacientes, seguramente pense como desarrollar un algoritmo que teña en conta a mortalidade para definir ainda máis as rexións con máis precisión. Sim, sim. Então, pessoal, perguntei para o Marcos sobre a questão de ter mais autores, participação. Ele disse que o trabalho está aberto e vocês aproveitem, né, assim que a gente enviar convite de participação para a gente ter parceria com o Marcos, com outros autores, né, fora do Brasil. Isso é muito bom.
tanto para eles quanto para nós, né? A parceria sempre vai render bons frutos para ambos, né? Então é uma ótima oportunidade para a gente aproveitar. Então o Marcos deixou esse trabalho aí de portas abertas. E assim que a gente tiver, né, Marcos, assim, um trabalho melhor, mais bem escrito, a gente vai enviar para o pessoal contribuir com a gente, né? Sí, sí, como queiran, digo, e eu xa, bueno, eu seguramente este próximo mes ten máis inactivo, pero eu, por exemplo, falo cunha investigadora de John Hopkins o 22 deste mes, e ao mellor que traballan en cousas de actividade física, ao mellor ten interés en participar nesto. Certo, muito bom. E aí esse contato seu é lá dos Estados Unidos, né? Sí, que ao mellor vou de postdoc a John Hopkins. Aham. Então o Marcos tem Digo, estou facendo, colaboro con varias persoas dali do grupo, ao mellor alguén ten interés nesta, ainda non lle plantei. Aham. E aí fiquem à vontade para perguntarem, né? Darem dúvidas, trazerem novas ideias, que o Marcos é muito bom na estatística. Ele faz esses gráficos de um modo muito fácil. Mais alguém, pessoal, quer fazer alguma pergunta? Não? Então, professor, mais uma vez, muito obrigada. Foi um prazer recebê-lo aqui, compartilhar um pouco desse seu conhecimento, né, com a gente. E que possamos desenvolver aí no futuro alguns trabalhos em parceria. Perfecto, moitas gracias e seguimos en contacto, Pedro e amigos de Pedro. Vai, Joy. Sim, sim. Pedro, acórdase de Obrigado, mandar-me o Marcos. vídeo. Acórdase de mandar-me o vídeo, moitas gracias. Mando sim. Assim que a gente terminar a edição e tudo mais, a gente vai te enviar. E o certificado também. E o convite para vir aqui também. Ojalá, que hai que ir, que paso tempo. Sim, você vai comer o verdadeiro churrasco aqui no Brasil. Ojalá. Falamos, Pedro, um saludo a todos. Muito bom, Marcos. Muito obrigado pela sua participação. Gracias, chao. Tchau. Tchau, tchau.